tamén de non tan rapaces e rapazas. Rotundo éxito da Rianxo Gaming Experience, celebrada esta pasada fin de semana. O evento, organizado polo Concello e producido por Lua Gaming, reuniu o sábado no campo de Arriba a numerosos amantes dos videoxogos e as novas tecnoloxías. Durante toda a xornada desenvolvéronse infinidade de actividades que incluíron charlas, obradoiros e mesmo torneos, cos concursos do Mario Kart e o Rocket League. Na programación desta primeira edición da Rianxo Gaming Experience tamén tivo cabida a música, coas actuacións do grupo Funky Combs e da banda da Escola de Música de Rianxo, que se encargou de poñer o broche final ao evento, cun concerto no que se incluíran versións de temas de coñecidos videoxogos, como Tetris, o Super Mario ou Legend of Zelda, entre outros. Foi un final moi acaído para unha actividade que, vendo o resultado obtido, de seguro terá continuidade en vindeiros anos.